Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos, como cada venres, nesta rolda de prensa para informar dos asuntos máis importantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. E agradezco a tantos que estades aquí de xeito presencial como aqueles que cada venres nos seguides por streaming. E dou conta xa dos asuntos que aprobamos. En materia de mobilidade, demos, por unha parte, novos pasos para continuar mellorando a rede viaria provincial, as estradas da Deputación de Lugo, adxudicando unha obra no Concello de Pantón. E, por outra banda, adxudicamos tamén os traballos de transformación da avenida Adolfo Suárez en Lugo, que é un dos principais accesos á capital lucense pola zona da Fervedoira e que resulta moi empregada por todos os veciños e veciñas da provincia de Lugo que acceden por ese vial á capitalidade. Os dous proxectos ascenden a un importe conxunto de arredor de 300.000 euros. En primeiro lugar, adxudicamos por máis de 100.000 as obras de mellora da totalidade da LUP 4104, que é esa vía que facíamos referencia no Concello de Pantón e é a que une, que vai dende Seguín por Pombeiro ata os Peares, no Concello de Pantón, como acabo de dicir. É un proxecto que vai a executar a empresa Opaga 003 SL e que inclúe a rehabilitación de máis de 15 km da vía, cunhas actuacións previstas que son as seguintes: a reapertura de cunetas, o saneo da esplanada e a reparación de danos e tamén a repavimentación da vía. Resulta unha estrada moi importante para os veciños e veciñas desa zona porque conecta varias capelas, como a da Virxe das Neves ou a de San Antonio, e, ademais, tamén dá acceso a importantes puntos turísticos da zona, como pode ser o Miradoiro dos Peares, algunha adega ou mesmo casas de turismo rural. E aproveito xa tamén para avanzarvos, xa que estamos falando da rede viaria da Deputación de Lugo, o seu paso polo Concello de Pantón, que continuamos traballando tamén para arranxar canto antes a LUP 4103, que é a vía que foi danada polas choivas intensas que tuvemos durante todo o inverno. Na reunión do pasado venres iniciamos os trámites para comenzar, na reunión do pasado venres iniciamos os trámites para comenzar cos traballos de rehabilitación e durante estes días xa o equipo técnico atópase traballando en cuestións que van afectar a vertedura de residuos. Por eso, nese sentido, temos previsto que as obras comecen en torno á Semana Santa, unha vez que todos os informes técnicos estén xa listos. E, en segundo lugar, no que ten que ver coa capital e coa vía Adolfo Suárez, adxudicamos á empresa Cholo SL por un importe de case 180.000 euros a primeira fase dos traballos de transformación desta avenida. Tal e como anunciaban o alcalde da cidade de Lugo e a presidenta da Deputación a semana pasada, esta institución provincial renovará íntegramente o acceso á capital da provincia por un importe total que vai a ser de máis de 800.000 euros. Trátase desa entrada que me refería antes pola zona da Fervedoira, que ademais se vai a converter nunha das futuras conexións coa estación intermodal dende a autovía A6. As actuacións que se van a levar a cabo nesta primeira fase do proxecto teñen que ver coa mellora do pavimento actual, coa reposición dunha tubaxe de sumidoiros, co axuste de tapas e tamén coa sustitución daquelas que están deterioradas. Así mesmo, tamén se vai a repintar a vía e vanse a repoñer a sinalización. Como xa informamos, esta primeira intervención forma parte dun proxecto máis amplo no que tamén se inclúe unha segunda fase para dotar a este acceso de beirarrúas e dun trazado máis axeitado. Isto vai a mellorar significativamente o aspecto de toda a zona, tamén a seguridade vial nesta zona leste da cidade e vai a contribuir, sen dúbida, directamente ao seu crecemento. Ademais, tamén vai a garantir a accesibilidade e esa mobilidade segura e eficiente para todos os veciños e veciñas. E remato xa tamén cun anuncio sobre o que quero informar, que hoxe aprobamos as bases específicas para 4 prazas de peón de reparación de vías provinciais. Son postos de acceso libre polo sistema de concurso-oposición e a información estará disponible na súa totalidade no boletín oficial da provincia nos próximos días. Pola miña parte,
Pois nada máis, quedo a vosa disposición. E non temos ninguna pregunta, pois moitas gracias por acompañarnos como cada venres. Gracias.